tal, señoras e señores? 6:25 da tarde, imos coa cociña en directo na Televisión de Galicia. Estamos no Voltas co Prato e xa saben que a receita poñen a vostedes, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Adiante, que pasen, por favor, Xulio e Begoño, un aplauso para eles. Un aplauso, equipo técnico. Aí está. Que, como estades? Sí? Non sei por que teño vicio de sempre a primeira pregunta, vírome cara a ti. Porque son un perdedor. Sí, eu creo que é por eso. Empatizas. Eu creo que é por eso, empatizo contigo, xa somos bastante losers os dous. Eu bastante. Bueno, como estás, ben? Ben. Sí? A ver se hoxe me deixa facer algo tamén. No. Xa. E ti? Hoxe pagas cañas outra vez. Hoxe pago outra vez? Home, teño clarísimo. Teste que estar facendo de ouro, eh? Hombre, sí, estou. Casa postas. Alcohólica, porque é gratis. Unha das dúas. Bueno, creo que hoxe temos algo... como diría eu? Algo espectacular, algo riquísimo. Por certo, a xente da casa, xa sabedes que podedes chamar, que podedes comentar as receitas, que podedes vir aquí, que podedes concursar. Imos estar repartindo cartos como todas as tardes na Televisión de Galicia, 50 euriños para a compra que veñen moi ben. E hoxe imos cociñar algo maravilloso, algo que nos trae Carmen de Sada. Ola, son Carmen de Sada e vou vos decir como fajo eu as almejas á mariñeira. Pois poño cebola a pochar en aceite de oliva virgen extra e cando está un pouco transparente añádolle maicena. Deixo espesar e añádolle viño blanco e caldo de pescado. Paso a batidora, de seguido poñolle unha majada de allo con perixel, boto as almejas e deixo que se fajan movendo a pota de vez en cuando. E unha vez que estén abertas, pois a comer, que estarán riquísimas. A ver como vos salen as vosas. Ai, 6:25 da tarde, continuamos no Voltas co Prato. Esas ameixas que van a estar maravillosas, van a estar riquísimas. Begoña, que é o que podemos facer con este bicho tan galego, tan noso? Pois eu, a verdad, que lle teño moito cariño á ameixa. Por qué? Porque estuve no Grove unha boa temporada e enseñoume a facelas a miña jefa. A túa xefa? Sí, que agora está un pouco convaleciente, mandolle bicos. Mándalle bicazos, vamos, aí. Mándalle bicos moi ben e que as fai moi ben ela. Fainar moi ben. E vou facer a receta así un pouquiño ao estilo dela. Que tipo de receita vas facer, entón? Pois vou facer un sofrito para innovar un pouco, vale? Entón vou facer cun pouquiño de allo, unha guindilla, un pouquiño de aceite, mira, que tomate, cebola, pemento e ao final un pouquiño de perixel. Bueno, é bastante tradi. Sí, é moi tradicional, É bastante tradi, non? Non vou ir moderna todos os días. Non vas a vir de moderna todos os No. días. E a ver o moderno que temos habitualmente con nós, Xulio, a ver que é o que trae no día de hoxe. Que queres facer ti, cas ameixas? Veña. Pois eu vou facer algo tradi tamén. Pero un poquinho Como? diferente. Sí. Saltou a noticia, Galicia. Algo tradi. Por segundo Teño- día consecutivo, no Voltas co Prato, É perdendo, Xulio vai facer tradi. O sea, tradi, tío. Tradi Dios. é excepción. Mira. Por certo, mira como están viviñas, Mira, vou facer unha salsiña verde. Vale. Unha salsiña verde para as ameixas. Ameixa babosa, Mira. entendo que é, non? Sí, mira como está viva. Tócalle aí. Sí que se move. Claro. Entón, primeiro vamos facer un caldo de peixe. Caldo de peixe chuli, sencilliño, Vale. e que ten un montón de utilidades. De que peixe? Hoxe vamos a facer de merluza, De pescada, vale, Unha perfecto. cabeciña de merluza, que, bueno, primeiro vou prender o lume para que despois non te rías de min, vale? Vale. Que Como estás pillando- lle pasa a Merchi os xovs e os venres, Estás non? pillando moito vicio. Que Pues. pasa habitualmente. Mira, e aí de momento... Ui, que mala cara! No, Mira que mala cara. ten boa cara. Mira, sí, pero mira. Son un pouco... Son un pouco feas, non? É fea. É bonita. Bueno, a ver, Como te morde. Ponte de lado, él. Mete aí, anda. Vale. Meto aquí. Mira, sí, métela aí e vamos a meter... Vale, pois contame como se fai un caldo rico, porque eu non sei facer caldo. Mira, o primeiro, meter o peixe na auga, vale? Vale. E prender o lume. Metémoslle un poquinho de cebola. Así, a metade da Así, cebola, non? en trozos, sí. Vale. E un poquinho de allo porro. Vale? Entón, Tamén un partido a metade. partido, sí, porque isto vamos a deixar que ferva un pouquinho, vale? Moi ben. Todo isto Entón, e agora quer dicir, isto é obrigatorio ou hai xente que lle dá isto algunha alternativa? Isto é o básico xa. Isto é o Isto é o básico. E despois, eu agora vou facer outra cousiña e despois vamos a aromatizar. Vou enseñar a aromatizalo, vale? Isto entonces deixámoslo así. Isto deixámoslo aí, se vaya cocendo. que se vaya cocendo.
vai mirar a ver se corta un dedo, Begoña, atende. Ah, vale, vou atender. Mira, xa me di el o que teño que facer este programa, é increíble. Vai mirar, a ver, Begoña, dime, Xulio, que teño que ir mirar o que vas facer ti. Sí, home, sí. A ver. Boa falta lle fai el, que o miren ben. Sí, porque... A ver, que ti estás picando a cebola? Como vas Estou facendo facer? sofrito, mira, está xa, Vale. e o allo xa está... Tamén, neste facéndose. programa... Hai que baixarlle un pouco. Eu tamén vou facer un sofrito, cañotas, hoxe, Tamén? vale? Hoxe sí, Pero non me mandaste vir falar con ela, ti atendo ao teu. pero para que sepas. É que... Entón, sofrito é sofrito como casi todos os días aquí. Ei, remexe, remexe. remexe. Dalle ben. Mais! Como se pode rir así? É increíble, é verdad? Aí vai. Aí. Así. Cañotas, dalle menito. Menito é así, ese, uno. Dalle, mira, Sí. hombre, claro. Mira. Dalle. Mira, entre o meneo e o corte de pelo que me fixeron, vamos. Hoxe triunfo seguro. É isto que vai ser, entón. Isto vai ser o sofrito. Da salsa. Da salsa, claro. E que salsa vas facer? Unha salsa mariñeira. Oh, Hombre, eso xa é, vamos, telo ceo janao. aí vai. Veña, máis. Cebola a Aí, tope. Cebola a tope. Isto hai que deixalo que se poche ben todo, non que se fai. Sí, Vale. hai que cociñala ben. Mira, Vale. agora botolle un pouquiño de pimento. Buah, na vida vistes mover tanto. Está remexida xa, Sí, home, sí. Bueno, por mentre estades marchando os sofritos, ti máis el tamén anda co caldo, imos chamar a nosa persoa de hoxe, a nosa convidada do día de hoxe. Por favor, que veña Carmen de Sada, un aplauso para ela. Carmen. Hola, Carmen. Que tal? Hola, Carmen. Bien, Como estás? Bien, Ven por aquí bien. conmigo. Estás ben? ben. Sí. Sí, eres de Arzúa, eu tamén son de Arzúa. Que va? De cerquiña, sí. Pero sí. si eres de Sada. Que va, pero... Ai, pero eu corri mundo, Ah, bueno, tampouco tanto que fuches de Arzúa a Sada. A ver. Fun algo máis lexos ainda, Bueno, pero bueno. entón de onde eres ti? Pois eu son da Ponta Carreira. Ah, pois sí. De cerquiña. Grandes discotecas había ali, Había unha discoteca... Pois sí, pero eu por Sí, desgracia sí. nunca pude ir a ela. Bueno, por nada, non pasa nada. Pero é así, a vida. Outras cousas farías, porque, polo que sei, eres unha experta de ameixas. Ai, sí, bueno. Sí. Sí ou non? Vamos aí. Vale, vas dando. Voulle dando. Cal é Exactamente. a receita que máis che gusta a ti das ameixas, a pesar de que nos trouxeches hoxe, cal dirías que é a que máis che gusta a ti? Pois eu penso que... Non sei, a miña é a que me gusta, e despois... E andará a cousa. Por aí andarán, sí, exactamente. Ai, pois vamos ver a ver cal é. A ver. Cal é a que che gusta, porque eles van facer... Ela vai facer a mariñeira e ti vas facer unha Salsa verde. salsa verde. Unha salsa verde. Vamos a chegar aí a él. A ver, ven. Bueno, Ven por pois aquí, tamén Carmen. está... Mira, huele eu moi puxen ben. a pochar un poquinho de allo e cebolas, un poquinho de aceite de oliva, Sí, sí. e despois ti, se non recordo mal, Carmen, botaba un poquinho de maicena, verdad? Sí, Eu vou botar un poquinho de fariña. sí, tamén se pode facer Entón, así, refogo un claro que poquinho de sí. fariña e despois mollo un poquinho co caldo. Moi ben. E no último momento o perexil, que che parece? Moi ben, además, como son tan ricas, Sí, sabes de que Hai calquer que ter cuidado de maneira... non escarallalas e nada máis. Carmen, parece? espero que trouxeran pan. Eso dixo eu, que tamén fai falta pan. É que se non trouxeran pan, xa mal fatal, Nada, non se Vamos pode ver a comer. vamos ver a Begoña, a ver que A ver. que está facendo por aquí. A ver, Ah, sí, Begoña de Berín. Hoxe trouxe un cachido de pan, Sí, un mira. cachazo, Ai, bueno... De friol. Tiráchelo Aí pan, vai. aí vai o pan todo. Mira. Coloca o pan. Mira. Sí, pois aquí cheja, Parece de C, No, este é de verdad. É de Mira, cea. está cocido o forro de leña. La fixéchelo ti? Unha rapaza, no, comprei unha rapaza hoxe. E sin hoxe levo pan, por si acaso. Ostras. Ai, o que probamos. Está rico, De friol, hombre. mira. Claro que sí. Unha maravilla. Ten unha pinta Que maravilla. buenísima, sí. Cando trisca, mira. Fixadevos, Sí. Ah. Sí, eso está Esto- feito na casa. Feito na casa. Sí. Exactamente. Feito na casa. Bueno, pois contalle un Nátase pouco o ben. que estás facendo aquí a Pois eu Carmen. Begoña. contolle, mira. Estou facendo aquí un sofritiño. Botei primeiro allo, unha guindilla e unha folla de loureiro. Tamén, Mira. E aí, que che parece? moi ben. Bon pezadallo. A verdad que sí. Ben. E despois agora, É que hai moitas formas de facelas. Claro. se a meixa é boa, Se a meixa é É o boa, que eu digo, o tamén. importante é sempre o produto, non? Tamén. mira, É o produto Eso importante, xa é así. importante e... silla. Moi ben. Tan vivas. Tan vivas. Pero por que fixeches vivas. eso? Por que fan así? Sí, claro. Tan vivas, Mira, claro. Cuando son así, que están moi frescas, Sí. fan así, chi. A ver. Hai que ir ben, Ai, chelas. Eu non escoito nada, Hai Begoña. que ter atención ao produto. Hai que ir ben, Eu non escoito nada. Mira, que che vai pasar. Entende? Remexe.
Ei, vai que baixar o lume. Carmen, quer remexerte que sabe máis? Dai, ropa vitro, dai aí. Eu remexo, non hai problema. Pois veña, remexe, veña, dai para remexer. Remexe aí, venga. Remexe aí. Hombre, isto ten que ir así, tamén algo de lento, o que pasa que aquí hai que ir rápido, non? Un pouco. Isto mellor é que vai a lentiño, se temos unha cociña de ferro, mellor, así? Vai a xeitiño. Para a comproducción, Na que se cociña de poña. ferro falas ti? Hombre, é loco. Ostras. Sí. Eso é high level. E a ti, Begoña, que che É queda? un Botalo- bocaldiño, un bocaldiño. cousas así. Que che queda? Botar o tomate? A min Cañotas. quédame botar, e agora voulle botar un pouquiño de tomate, agora, mira, este tomate tan bo. Aí está. Hombre, isto Aí vai. está Aí está. de maravilla. Aí está. Mira como bebemos, Carmen. Mira, Begoña, mira como bebe. Mira. Podes vir? Sí, podo ir contigo, Moi venga. ben, moitas gracias. Espere. Veña, contame, Carmen, vente, anda. Vente, Carmen, mira. Vente, Carmen, porque Bueno. bueno, que algo nos quere dicir. Vou aromatizar un pouquiño ese caldo de pescado, vale? Que xa está, como debe estar fervendo. Vale. Este podelo mover tamén. No, Vale, pode mover a ela. Bueno. Vamos a facer Va. traballando. Mira, Sí, vamos a hombre. facer Vai aí, Carmen. Aquí se estou acostumbrada, o traballo... Pues veña, pues vaya dando Ves? Sí. Mira, Entón, que vas a Moi- facer? moi ben. Vamos facer un atadiño de verduras para aromatizar un poquinho ese caldo, vale? Mira, vamos coller un poquinho de apio. Sí, eso dá moita... Unha Dalle ramiña de o apio. sabor. Xa moitísimo Claro. sabor. Va, venga, xa que temos aquí o loureiro, xa o botamos tamén. Mira, ves, ele está gañando puntos, sabes? Claro. Bueno, Mira. Cada un xoga o a seu. vida é así, hai que Vamos a poñer luchala. un poquinho de allo Hai que porro luchala, tamén, vale. cañotas. Máis allo porro. Un poquinho de allo porro, sí. Tío, allo porro nunca está de máis, Nunca que está además mal. suaviza un É montón. porque tes unha corda. Porque vamos a hacer un atadito. Atadito. Atadiño sería en galego, non? Atadiño. Un atadiño. Atadiño. Un atadiño. Vale, Vale, pero, pues pero sabes cómo se chama de verdad esto? Non. Non. ¿Quieres que te diga? Esto- Non sei se se pode decir na televisión, a ver, penso. Sí, en francés, en francés. Ah, vale. Entonces que poñer a boca así. Como un bouquet garnier. Así, pero con bouquet de medo, como os garnier. franceses, con medo. Bouquet de Bouquet garnier. garnier. Ti sabes dicilo, Carmen? A ver. Mais oui, Toma, je parle français et tout. Vous savez parler français? Oui, parle français un petit peu, hein. En pé. Mira, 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 Xa, mira. Mira que chuladita, xa eh? estou olvidando, porque Pero- fan moitos Mira. anos que xa non... Estiveches en Francia, non? Estuve en París, sí, señor. Aténdeme o garnier, Pero vamos Pero é que me estaba interesando a súa Ai, sí. historia. Carmen, mira, para que non vaya por fora. Sí. Sí, pero que aquí... Vale, dalle. O que teño que ganar son eu. Dalle. Mira, está o atadito, ves? Claro. Que chuladita. Entón, ahora collemos da cordiña como chorizos para que non piquen, Vale. pois isto para que non queime. Vai, Ai, que ben. E a cocer. Ves, pois eu eso sí que xa non... Pois agora tes unha nova forma de facelo, ti na casa, Pois claro, mira, sempre se aprende. Moi ben. Vamos, hombre. Ves, a ideal a hora de que se hace bola, que cando quede transparente, estaría xa casi lista. Carmen, tampouco é cuestión para, De que non esteu é- de que estés sempre traballando traballando. ti, porque Claro. non é así tampouco. Exactamente. Vas andar, séntate Mira, ali, por é que eu favor. a donde vou teño que Na zona traballar. dos, non podo séntate, por facer favor, outra na zona cousa. dos sufridores, porque tampouco tens que andar traballando seguido. Vale, aquí É que vou. non ten moito sentido isto. Creo que temos unha chamada telefónica, alguén que quere contarnos algo sobre estas ameixas que estamos cociñando no día de hoxe. Hola, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes. Con quen falo? Noelia, De onde? de Carballo. Noelia de Carballo. Vale, Sí. Noelia de Carballo. Que, eres moito da meixa ou non? Bueno, son más de carne, pero bueno, solo ver aí como estades cociñando xa entra fame. Xa, presta, non? Chega un momento que che presta Sí, así un sí, pouquiño sí. de ameixa. Bueno, e ti queres máis? Non sei si cociñas tanto a mariñeira ou coa salsa verde. Mais da mariñeira. Eu son máis da mariñeira e de mollar pan. Xa. E o pan tamén che gusta, non? O pan de Carballo. Claro, o pan ten que ser de Carballo, non como o que trouxaste Claro. ti. Begoña? Non como Mira, ese. pan con non Galicia hai non sei. todos laos. Xa. A mí gustoume este porque dixen, ai, mira, parece só da miña casa. Entón amiga. collino. Oi, Noelia, e a ti gustaría che vir ao programa? Pois claro, Sí, por suposto. Por 20. Xa cho di Xulio. Pois xa está, non hai máis que falar. Que receita nos podes traer ti? A ver. É que eu son moi lerpeira, igual así un postre. Vale. Sí, cómprocho. Venga, venga. Cómprocho, pero moitísimo. Vale, pois nada. Ala, que nos vemos. Un bico. Venga, ata pronto, Un bico. graciñas. Ala. Boa tarde. Chao, boa tarde. Boa Chao, tarde. chao, boa tarde. Jo, que guai. Unha Pues sí. larpeirada, Sí. Que guai. Para que gane Merchi. Moi... Bueno, a ver.
É que eu estou aburrido de perder sempre con esa muller. Mañá vou poñer as pilas moito, xa verás. Hoxe tamén, que me está machacando moito. Veña, que lle va a botar? A cebola está pochadiña, vale? Entón agora voulle botar un pouquiño de... unha cucharadiña de fariña. Ajá. Unha e media, así un pouquiño. Un poquinho de farina. Sí, é para que faga salsa. Sí. Dalle aí. Ves? Ala. Ves como se vai ligando ca... Sí. E desa maneira o que facemos é sofreímos un pouquiño a fariña, quitamos ese sabor cru e conseguimos que nos Pero hagan... entendo que pouco, non? Un pouquinho, sí, non, xa está, non pode dourar. Mira, xa quitamos volume de feita. Non pode dourar porque o que queremos é que sea unha salsa verde, non unha salsa marrón. Xa. Entón, tendes? Ten razón. Aquí está el todo. Bueno, telo listo, non? Está. Telo listo. E ti, Begoña, telo listo? Eu xa, sí, eu xa estou. Telo marchadísimo xa, non? Mira. Xa preparado. Mira, eu xa o teño listo. Vale. Allo, guindilla, loureiro, aceite, E que cebola, máis? pimento rojo, tomate e agora termineiro cun pouco de viño. Pois xa Agora que tes tan listo e tan claro, hai que contar un pouquiño máis ben que nos conte Galicia que fai, como fai e o que lle gusta. A ameixa. Eu só facer a mariñeira, o que pasa que hai moita xente, cada maestro ten o seu librillo. Ameixa en salsa. E aberta solo con limón ao vapor se me encanta. A mí me gusta el ajillo. Las almejas en salsa verde, pero lo que me chiflan son las zamburiñas. As ameixas se preparan de 50.000 maneiras. Eu as fago sempre da mesma maneira. Un método moi sencillo e con aceite e allo. Yo es que soy muy simple cocinando. Abertas, si son grandes, abertas na sartén con un poquillo de aceite. He hecho las almejas y un chorreón de buen vino, el que tenga. Las hago también con un poquito de arroz. El arroz con almeja riquísimo, me encanta. A maioría deles a queren casi todas a mariñeira. Vino blanco y que se pocha así, luego ya echas las almejas, se abren y las comes. Yo no soy muy buena cocinera, pero bueno, a mi manera. Galicia, vamos a ver, hay muy buenas cocineras. Las amas de casa somos las mejores. Ai, fíxome moita gracia a señora que dixo el arroz con almeja riquísimo, me encanta. A min tamén, encántame moitísimo. Está moi, moi rico, a verdade é que sí. Bueno, Bego, que? Mira que pinta. Que vas facer agora? Para, tes un soplete? Teño. É que ti pensas, a ver, a veces dá medo, tía. No, Joder, porque casi siempre. A veces é Casi como... Casi sempre. o interior é moi bo. O interior é... Sí. Veña, pues prende lume aí, Un pouquiño de coñá, Un pouco deixamos de que coñac. quente. O ron queima. Agora non vai. Pois é bo, que da casa. Un pouco máis. Vaya fracaso, Begoña. Ai, Dios. Aí está, Aí aí está. Aí está. Aí está. Pero non o apagues. Hai que movelo. Xa non prende máis. Creo que necesita a túa axuda, Xu. Pois leva clara. Se non arde co soplete... O seguinte día traigo o meu soplete. Porque este era o del, non? O meu é así. Sí. Tens un soplete grande. No, pois xa aprendeu. Bueno, xa está, non pasa Xa está, nada. xa aprendeu un pouquiño. A idea era que prendese. Ahora ferve. E non prendeu, pero bueno. Necesitas axuda que a mí, que te capítulo. Vas a abrir a caixa Puxome forte. nerviosa Vas a abrir a caixa cacharro. forte. Este é moito, Este é moito, de verdad. Bueno, entonces, prendete lume o coñá, Sí, non? E despois... prendeu un pouco. Deixo a ferver así un rato e agora vou a triturar. Pero voulle pedir un pouquiño de caldo Sí. despois, a ver se mo deixa. Sí, como non. Sí, deixarme un pouco, sí. No, Vas deixo deixar. non, doucho. Sí. É que vas un pouco de malo, pero despois tampouco eres tan malo. Home, porque non somos colegas. Sodes boa xente, non? Sí. Solo a veces. Bueno, vou aproveitar para mandarlle a Galicia a primeira pregunta das que estamos buscando no día de hoxe. Ti sabes cal é? Non, pero imagínome. Vale. Eu sei a resposta. Sabes a resposta? Como diría. Que cachondo estás, Vaya pregunta para a xente da casa. Con que peixe fixo Xulio eso que fixeches, non? O caldo. Caldo ese, non me salió o nome. Con que peixe fixo Xulio o caldo? Quixo a bar mostrar tamén, non? Claro. Mira, pero ahora non se coñece, mira. Así non, Está máis feo ahora que antes, Home. Pero chei, mira, a ver. Pero mira como recende, Guau. Sí, vai estar boa, A salsa verde eu non... vai estar boa. Bueno, pois con que peixe fixo Xulio o caldo? Vale, 50 euriños en xogo para a xente da casa que fan moita falta. Gustanos repartir cartillas. A ver, Begoña, que veixo que estás triturando aí. Espera, que está facendo ruido para que non fale eu. Mira. Mira.
ten potencia. Que va. Perfecto, moi ben. Escoita, isto xa está, unha vez que o tritura xa está para comer. Eu boto aquí agora, boto as ameixas. Pero quero dicir, poderíase probar? Sí, podes probar. Ah, sí? Pois espera. Carmen, ven aquí, Carmen. Hai que rectificar de sal, pero... Vamos probar a miña francesa de Arzúa de Sada. Bueno, da Ponte Carreira, non da Arzúa, da Ponte Carreira. Ponte por aí, pasa para aí. Mira que finiña queda. Aí está, así podela probar, se queres, Hai que soplar, que está fervendo. A ver. Está fervendo. Esta é unha receita un pouco especial, porque é do Grove, da ex-xefa de Begoña. Porque ela agora está bo. É rica. Sí, porque Begoña agora manexa moito, Pero antes traballaba para a xente. Sigo traballando para a xente. Ahora tamén, é verdad, sigo traballando para a xente. Eso é verdad. Que está bo? Está rica, sí. Pois mira que fácil é, que agora simplemente o que vai facer é botala aí e botar as semeixas. Por rico. Pois sí. Agora vou pedir un pouquinho de caldo. Tomate, pois mira, xa. Tomate non lle botas? Mira. Pero bueno, a salsa está moi rica, Son así pequenas diferencias, pero ao final... Moi ben. E agora ábrense elas solas, claro. Agora ábrense solas, claro. Agora voulle pedir un pouquiño de caldo, a ver se me dá. Mira que boa persoa que che dá caldo. En xarriña, En xarriña, é coladiño, é unha maravilla. Bueno, coladinho. Moi ben. Bueno, mentras vemos aí como lle dá o meneo sexy, creo que temos unha chamada que quere gañar 50 euros. Hola, que tal? Hola, boa tarde. Con quen falo? Con María. María, de onde? De Valga. Vente comigo aquí, Carmen. Moi ben. De Valga, dixéchesme, María? Efectivamente, de Valga. Ai, que bonito, Valga. Bueno, queres 50 euros, imagino. Si pode ser. Si pode ser. Supoño que saberás a resposta á pregunta. Entende? Imagino. Con que peixe fixo Xulio o caldo? Cunha cabeciña de pescada. Moi ben, 50 euros. 50 euros que marchan para Valga. Moi ben, María. 50 euros que ben viñan, Ai. Que ben viñan, verdad? Por suposto. Viñan. Viñan. E ti, que queres vir ao programa ou non? Vouno pensando. Bueno, como que o estás pensando? Vouno pensando, chamo-te outro día. Porque ainda non teño a receita aí moi clara. Moi clara non a tes? Algúnas teño, Pero tes algún especial que che guste máis que outras? Non é que me guste máis a min, sino que lle gusta máis á familia. Vale. Pois tesme que facer a receita da familia. Esa exactamente, vale? Bueno, pois veña. Veña, un bico para ti. Veña, vou proveita, boa tarde. Chao, mándalle un bico. Un biquiño. Aí está, un biquiño. Boa tarde. Bueno, vamos ver que fai Julio. A ver, ui, eso. Isto ten boa pinta. Pensei que decías porque tiña mala. Bueno, cañotas. Mira, o que fixen foi aquela mezcliña de aceite con fariña que tiña, botelle un poquinho de viño blanco e un poquinho de caldo de peixe. Nada máis. Vale. Eso tamén se pode probar, En vez de probar solo de... A ver, en vez de probar solo de... Puntos. Eu necesito. Tamén está moi rico, sí. Sí? Sí. Pero... Non vexo moi convencida, Sí, eso é, que dixo un pouco. Moi rico. Dixéchelo un pouco, A ver, é distintos. Os sabores distintos. Pero diferente non ten por que ser malo. Bueno. Por eso dixo. Non. Que tamén está moi rica. Bueno, isto é o principio da receita. É o principio da receita. Ahora se llevo a botar tamén aquí a meixa. Como? Faltalle que? Faltalle o mellor que vai aí agora. Vale, faltalle a meixa. Claro. Pensei que lle faltaba, pensei que iba a decir faltalle sal, faltalle... Estaba negro. Faltalle... Estaba negro. Claro, non. Ahora vamos a subir un poquinho. Deixa por aí a collar que despois vas ter que volver a probar, non pasa nada. Bueno, ben. Pois sí. E agora que... E agora aí... Que ten que pasar? Teñen que abrir. Vale. Claro. E vamos a botar así un puñado bo de perexil para que a salsa, en vez de blanca, sea verde. O sea, que o perixel é o que fai que sexa verdoso, non? Claro, eso é. E para a xente que está iniciando no tema da cociña, como a min, neófitos, Eu non teña iniciar, Como que non? Ti iniciar non iniciache. Como que non? Ti axixas, pero non fixas nada. E logo os meneitos que nos fai. Bueno, os meneitos. Entendes? Eso é moi importante Bueno, na cociña, a cociña do chop-chop. Entendes? Claro, eu non é. Mira,
Bueno, que ten que pasar, a ver. Nada, mira, abren. xa está empezando a abrir. Que rápido abren. Claro, este é a salsa que lle gusta ás ameixas. Por eso abren antes que na de Begoña. Pero teñe que gustar a Carmen, non ás ameixas. Bueno, pero... Mira, mira. Has apañado. A mí estaba me poñendo moi difícil, eh? Vente. Mira. Mira, Mira. Qué pasada, mira qué bonitas. Mira cómo abren. Que maravilla, Moi ben. Que son boas, eh? Son boas, son. Sí. No, as ameixas son boas, están cheiñas, ademais. Pois creo que xa estamos listos. Espérame aquí con Xulio, Carmen, porque te vou contar antes a xente de Galicia 4 cousiñas sobre as ameixas, porque hoxe cociñamos, xa sabedes, un dos mariscos que máis nos gustan aos galegos. Non podedes falar mentre estou falando eu, rapaces. As ameixas non poden faltar nas bodas, nos bautizos ou nas festas de Nadal. A babosa é excelente, pero non é a única autóctona, Tamén temos a fina, que gusta moito en cru, a mí non, pero gusta en cru. E logo tamén están a bicuda, pequena, a escasa ou a rubia. Para cociñar, encántanos a babosa, sobre todo a mariñeira, pero moitos grandes da nosa gastronomía innovaron nas súas preparacións. Aínda que parece que non, tamén innovamos, para que despois digan. O famoso picadillo tiña unha versión frita. Pardo Bazán botaba o refogado con pan relatado sobre as ameixas lambe-lambe. E Manolo Cores bautizou a súa receita como ameixas en salsa Julio Iglesias, que xa tiñan que ser boas. E para acabar cas festas, cales van ser as máis soadas? As de Carril ou as de Vilagarcía? Xa sabedes, tomade nota que paga moitísimo a pena e visitade Carril e Vilagarcía, que teñen unhas ameixas espectaculares. Carmen, chegou o momento da verdad. Quereles probar? Habrá que facelo. Como que habrá que facelo? Senón non podemos... Claro. Tesme que dicir... Sí. Sí, claro. Sí. Sí. Bueno, vamos a ver, queredes emplatar? Sí. Sí. Vamos. Listos? Por veña, emplatar. Aí está. E mentres estes van emplatando, vamos soltar a segunda pregunta. Que alcoholes lle botou ou que alcohol lle botou Begoña á súa preparación? Cal é o alcohol? En realidad, dous. Que dous alcoholes lle botou Begoña á súa preparación? Tedes aí o teléfono 664-483419. Que alcoholes lle botou Begoña á súa salsa, á súa preparación, vale? Iba a ler as respostas, porque as teño aí anotadas, pero non as vou ler, vale? Que alcoholes lle botou Begoña á súa preparación? Chamade, podedes gañar 50 euriños. Que ameixas, Xa de vos as ameixas de Xulio, que bonita. Están cheiñas, Dios, dous pratos espectaculares. E a última palabra é de Carmen de Sada, de Pontecarreira e francesa. Ou non, Carmen? Bueno, tampouco. Quero dicir, dime algo chulo que podes decir en francés se están boas as ameixas. Très bien, non? Oui, très bon. Très bon? Sí. Vale, pois se están moi boas, miras pa un deles e dis très bon. Moi bien. Vale, vale. Pois veña, vámonos colocar aquí, vente conmigo, anda. Que estes xa están emplatando. Ti vaste poñer aquí, vale. Vaste poñer aquí. Vanche traer ahora un par de colleres. E están nerviosos, porque están moi calaos. Ti estás nervioso? Hombre. Pero por qué? Porque é moi difícil. Non é moi difícil. Vamos a sacar aquí o pan para que se vexa na casa. Aí está. Os dous o fan moi ben. Mira, vou cortar un cacho. Eles están moi calados, normalmente non están tan calados. E fíxate que incluso che está cortando pan que non lle fixo ninguén. No. Estáche cortando pan porque... Tampouco había pan, verdad? É que, sabes que? Xa lle dixen, vemos todas as tardes. Eso. Merecemos un pouco de... Un cacho de pan, por lo menos. Un cacho de pan, por lo menos. Outra cousa, pan. Veña. Unha culler tamén. Vide por aquí, Poñedevos, ponte contra aí. A ver, logo. Prova a primeira, veña. Bueno, vou probar. Pasa que ca culler... Colla camán, home, podes coller a camán, que aquí non somos nada quisquillos, aí está, come camán. Aí. Toma, Carmen. Outro punto. Moi ben. Carmen, que? Riquísimo. Sí. Ti sigue probando, porque... C'est très bon. Très bon. Oh, está bastante bon. Ti sigue probando, vai probando outra, que creo que temos outra chamada telefónica. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Boa tarde, con quen falamos? Con José, de Vigo. José de Vigo, vale, José. Imagino que queres gañar 50 euros, non? Hombre, por supuesto. Claro, veñen ben, sí. Mira, para comprar unhas ameixas? Bueno, será unhas ameixas. Home, chegoche, non, pon as ameixas, que... Depende das que collas. Sí, están moi caras. Depende das que collas. Sí. Depende da cantidad que collas. Bueno, contame, José, que alcoholes lle botou Begoña á súa salsa?
Pois botoulle coñá. Dixen alcoholes, falta outro. Que máis lle botou? Casto, tomate. No, alcoholes. Botoulle coñá, botoulle unha... Coñá é algo máis. Algo máis. Algo máis? Sí. Ai, non che podo dar os 50 euros, José. Vaya. Botoulle coñá e viño branco tamén. Vaya, por Dios. Vale, pero nada, pero volve chamar, volve intentalo. Nada, venga. Volve intentalo e oiches, ven ao programa. Traenos unha receita. Claro. Vale. Venga, gracias. Quedou chafado. Un aplauso para él. Gracias, José de Vigo. Gracias. Dame moita pena. Quedou super chafado, verdad? Non é tan generoso, Cañotas. Bueno. Ai, Carmen. Carmen, por que estás así? Estou así, por que? Que pasou, Carmen? Ai. Co corazón dividido. Claro. Tes o corazón partido, como diría Alejandro Sanz. O corazón partido, oui. Sí. Mon cœur est parti. Como? É coupé. Le coupé, le parti. Non, mon cœur est coupé. A boquiña, le. Que parti? Mon cœur. Mon cœur. Mon cœur. O meu corazón é parti. É parti. Vale. Igual que as ameixas que están todas partidas. Bueno, a ver, dades máis maus, rapaces. Vamos alá. Tesme que dicir quen dos dous fixo a ameixa máis rica para ti. Vai ser esta. Vai ser Ai Xulio! Bueno, pintaba fatal, Pintaba fatal. Ahora pagas ti a cañas. No, paga ela, non? Bueno, pintaba fatal, Pintaba fatal para ti. Sí, eu non confiabas. Non lo veía, mire, ao final... Ao final, gracias, Carmen. É que están as dúas moi boas. Carmen, pasáchelo ben? Paseino ben. Sí? Gustaronche as receitas? Gustaron as receitas e a miña. Tens que volver. Estoume traballo facela. Tens que volver outro día. Nós pasámoslo moi ben contigo, vale? Bueno, non sei. Moitísimas gracias. Bueno, Marcial, todo teu, Todo teu. Ti cando queiras, acabas o teu traballo, ves aquí e come as ameixas. Mañá, cociñamos moitísimo máis. No voltas co prato. Un bico, chao. Veña, que pasa agora por aí que quero probar esas ameixas, pero antes lembrar que mañá volvemos a hora de sempre, que mañá falaremos de bicicletas eléctricas. Que está pasando? Que escasean. Pois falaremos con José Manuel Oliveira, ex ciclista profesional. Correu con Miguel Indurain e ten unha tenda de bicis en Santiago de Compostela. E mañá, atención, que temos o noso Talent Fai o que saibas. Teremos vos bailaríns de categoría e un xurado VIP. Ata aí podo ler. E agora, que faz? Que tiras con todo? Caeme polo pé todo, mira. Mira por aí. O pé del fillo en todo, mira. Mira. Mira para aí o pé. Que desastre. Oh, sabor.